Joseph's face was black as night. The pale yellow moon shone in his eyes. His path was marked by the stars in the southern hemisphere, and he walked his days under Africa's skies. This is the story of how we begin to remember. This is the powerful pulsing of love in the vein. After the dream of falling and calling your name out. Bons días a todos e a todas. Temos aquí con nós a Xurxo Mariño, doutor en Ciencias Biolóxicas pola Universidade de Santiago de Compostela e profesor do Departamento de Medicina, especializado en Fisioloxía. Xurxo fai de todo. Investigador, escritor, divulgador científico, organiza os chamados café-teatros científicos, colabora... Ben, iso é unha cousa. Unha das historias máis interesantes coa que nos atopamos en Namibia foi este grupo de xente, os San. Os San son un pobo extraordinariamente interesante desde distintos puntos de vista. Un deles é que ainda hoxe siguen sendo algúns deles cazadores-recolectores, que era como éramos os seres humanos hai, pois, 60.000 anos, ata hai 13.000 anos éramos cazadores-recolectores. Estes siguen sendo en algúns sitios. Por outra banda, son os seres humanos que teñen maior variabilidade xenética. É dicir, dous son máis distintos entre eles desde o punto de vista dos alelos dos xenes que teñen que calquera de nós é un chinés, por exemplo. Eso débese a que están directamente emparentados cos primeiros seres humanos, os seres humanos que empezaron a migrar de África hai uns 150.000, 200.000, 150.000 anos. Pero o que máis nos chamou a atención cando nos atopamos con esta xente, estivemos unha mañá con eles, levábamos un intérprete para que nos contara que estaba a decir, o que máis nos chamou a atención é a súa maneira de falar. Estes utilizan unha linguaxe de clics, non sei se escutastes falar desas linguaxes. Falan, ademais de utilizar consoantes e vogais como a nós, utilizan unhas consoantes que son así como chasquidos, fan así como ou e mesturan estes chasquidos con vogais, fan así como entón, para que os coitedes, este é un pequeno vídeo que fixen deste San que nos estaba explicando que usos lle daban a estas ervas que había por ali. Mirade como falan. 高到世界上不快这样子不火烧啊，然后你所怪到，而且我们越防有的根基，我们刚刚整个的都那么根基，把树的说瓦克，这样才到达空有个气势，用树的底，É unha das linguaxes máis antiguas que se coñecen. Xa nos escapábamos do deserto e nos metíamos na sabana africana, que é onde se filman todos estes documentais da natureza, onde podemos atopar todo tipo de animais salvaxes facendo a súa vida. Isto é fascinante poder moverse por ali. Hai que facelo con cuidado. Nos estivemos aí como un mes ao final, movéndonos por distintas zonas, e este é un dos exemplos. Este é un parque natural en Namibia que se chama Etosha. Para andar por el, podes andar libremente por el, hai que ir no coche. A única norma, a principal norma para moverse polo parque de Etosha é que non podes baixarte do coche. Está totalmente prohibido salir do coche e daste conta perfectamente da razón de esa normativa cando vas andando por aí te atopas un león tranquilamente descansando ao lado da carretera. Esta foto a tomei desde detrás do parabrisas, claro, de detrás do parabrisas do coche, e había outro coche aí mirando. Pasamos moi interesante cando se está por estas zonas en onde hai animais que son tan perigosos como leóns, leopardos, guepardos, búfalos, hipopótamos. Todos estes que digo son bastante perigosos, depende de con que ánimo os colles. Hai algo moi interesante, é que tirei moitas imaxes de todos estes animais moi perigosos, pero teño moi poucas imaxes de preto, de animais que non son nada perigosos, como antílopes, distintos tipos de antílopes, non? O de gacelas. E a razón é que todos estes herbívoros escapan a toda velocidade cando te ven chegar. Pero estes grandes depredadores pasan completamente de ti. Non nos teñen o máis mínimo medo. Nestas zonas en onde nunca estiveron perseguidos por seres humanos con
con rifles. Entón, o que acontece é que podes achegarte moito aos animais que son máis perigosos. É algo como paradoxal, que te podes achegar así, están todos máis perigosos, pero é así. Os coches poden estar sin cristais, non pasa nada, porque se a xente que está dentro dos coches non se move moito, o león interpreta que é unha única cousa moi grande e non lle fai ningún caso. É unha cousa que non está ameazando o león e tampouco está quitándolle a súa comida, porque esta cousa non come gacelas, entón lle dá igual. Entón, resultaba bastante curioso estar tan cerca, tan preto dun león sin cristais e, bueno, que non te cuidaras e que non escapara. Non nos podemos baixar do coche, entón aquí había un problema. Imaginadevos que estades un día inteiro percorrendo esta zona de Namibia de onde hai leóns. Como faz para mexar, por exemplo? Levas unha botella. Esa era unha opción. Esa era unha opción. Pois aquí pasaba algo que realmente, cando reflexionabas un pouco, era moi interesante. E que no medio desta gran zona, desta sabana africana, había como xaulas nas que te metías no coche para poder descansar un rato. Estábamos os seres humanos enxaulados e fora estábamos os animais. Entón, a veces, se tiñas ganas de mexar, tiñas que mirar no mapa onde había unha destas xaulas, te metías na xaula co coche, echabas, e nada, únicamente ocio. E aquí pasa algo moi interesante. Os glaciares están vivos. Este outro glaciar que se chama glaciar Pía, que está xa noutra zona da ida Patagonia. Sabedes que os glaciares están movéndose pouco a pouco, están vivos. E entón, se te quedas un rato mirando para un glaciar, de cando en vez cae un anaco. Aquí vai caer un anaquiño de aquí. Pode estar así. Eso que berra é un corvo marino. Aí se cae un anaco de xero. Duro aí máis caña isto. Eso é porque están vivos. Pero hai outra cosa que eu non sabía, é que cando estás a mellor media hora aí mirando para un glaciar, escoítanse unhas explosións extraordinarias. E realmente eu non era consciente desta historia. Mirad as explosións, e logo vos digo a razón. Aquí estábamos no mesmo glaciar e non estaba caendo nada, non se estaba movendo nada de nada. Sin embargo, ainda que non se estaba movendo nada, escoitábamos isto. De cando en vez van a haber explosións. Como esa que escoitaste desa hora. Escoitaste esas explosións? Eso, aquí non soa tan ben, pero se estades en completo silencio aí nun val, no medio dun sitio rodeado de montañas en donde non hai ninguén e está isto estoupando, pois chama bastante atención. E o que acontece aí é que está quebrándose o xeo dentro do glaciar, pero son cousas que son máis grandes que un edificio. Imaginad un cubo de xeo que se quebra así polo movimento, entón, cando eso se quebra, pois produce unha onda sonora extraordinaria. E está quebrándose precisamente porque está movéndose. Entón, de cando en vez, por suposto, que se caen trozos como que vistedes antes, ou como aquí, que se cae un trozo máis grande. Se forman tsunamis pequenos cada vez que se cae un anaco. Cando cae este trozo tuvemos que escapar porque viña unha ola de auga que se forma, esta ola. Entón estábamos aquí, entón tivemos que marcharnos para arriba, por eso estou movendo a cámara. Estamos escapando, non? Este é un dos guías dicindo ao colega que marchara de aí. Bueno, a pesar de que se están movendo os glaciares, pódese camiñar por riba se se van a zona en donde este máis ou menos estable. A parte frontal móvese do Perito Moreno, que este glaciar a uns 2 metros por cada día, avanza uns 2 metros, pero os laterales
avanzan menos de... avanzan 30, 40, 50 centímetros, entón é posible camiñar por eles. Esta é unha imaxe que tomei, bueno, aí te poso uns crampóns destos e se camiña perfectamente polo xeo. E esta é unha imaxe que tomei, vedes aquí a xente, para que vos fades unha idea da escala. Entón, isto que fixemos, tiramos por aquí e nos metimos por esas grietas que hai. Isto é pasado hacia a zona máis interior do glaciar. Fomos camiñando por estas grietas disfrutando dese azul intenso que tenen aí. Despois, para seguir movéndome, é que a mí os glaciares me impresionaron moito, por iso estaba aquí ahora liándome bastante con eles.